Peter Brandon é o nome artístico co que se vende Pedro Brandariz, un cómico galego que busca facerse un oco no duro mundo do audiovisual autóctono. Víamos a Pedro, traballamos con el e teñíamos ganas de contar que había aí detrás, porque imaginábamos moitas cousas. Só ver a Pedro daba para moito pensar e decidimos facer eso, simular unha vida del, pero que fose real, porque a idea era esa, como que Pedro pode ter realmente esta vida e os dramas que ten nesta serie son dramas totalmente reais e que veñen con situacións bastante surreais, que é o que fai que a serie sea unha comedia e que poidas rir con todas estas cousas e todos estes dramas, que en realidad son dramas existenciais. A webserie é, polo tanto, unha sorte de falso documental que nace da man do guionista pontevedrés Óscar Cruz. Por ela pasarán tamén coñecidos actores do audiovisual galego como Touriñán, David Zamor ou Isabel Risco. Tratar moito a comedia, ver a comedia en Galicia, como é o mundo do audiovisual en Galicia, que todo o mundo ten como que é algo moi... pode ser, non? Que sexa algo de luxo, algo así, en realidade non para nada. Compartimos secuencias, actores, como é no meu caso, que facemos un personaxe, pero hai outros actores, como é o caso do protagonista, de Pedro Brandariz, e de outros nomes moi coñecidos para, bueno, sobre todo para o público da televisión de Galicia, non? Como Touriñán, Marcos Pereiro, David Zamor, Isabel Risco e máis xente que seguro que se me queda por aí, que fan supostamente deles mesmos. A primeira tempada de Peter Brandon está pensada para ter 7 capítulos. Polo de agora, a falta de financiamento só lles permitiu gravar 3, un deles, ademais, en Pontevedra. Que era algo que non se me podía pasar desta, e gravamos aquí, está a maior parte do capítulo 3, no que sucede simulamos unha especie de programa para TVG con David Zamor, e saiu moi ben. Temos moitísimas ganas de que vexa xente, non sei, a verdade é que teño moitas ganas de ver o teatro principal cheo, ver as risas e ver que opina a xente. A estrea pontevedresa será mañá no teatro principal, aínda que esta webserie chega avalada pola crítica e por varios galardóns, entre eles o premio ao mellor proxecto de webserie en galego do Carballo Interplay. Ter confianza no noso. Eso é a base clave de todo, non? Ter confianza en que temos un país, unha cultura, unha produción propia que está ao nivel que está, pero que podería ser visibilizada como que, o sea, ao nivel de calqueira outro lugar e de calqueira outra cultura que poida estar ao noso redor, non? Non temos nada que envexar desde o punto de vista da materia gris e do compromiso e do talento. A cita comezará ás 8:30 da tarde, a entrada será de balde ata completar aforo.